Malia que as protestas que mantiveron durante meses deron os seus froitos e conseguiron a cobertura das súas prazas médicas, os veciños de Aguiño retomaron as mobilizacións ante a baixa dunha das profesionais. Temos que volver a mobilizarnos, salir á calle outra vez a pedirlle ao señor Concelleiro de Sanidade que por favor nos escoite, porque isto xa nos parece unha burla de que nos contente un pouco e despois que nos quiten o caramelo. Iso non a poden facer, o que teñen que facer é cubrir as plazas ao 100%. Se unha doutora vai de baixa, se unha doutora vai de vacacións, que por favor cubran esas plazas, que non nos deixen aos pacientes e médicos, porque somos os que en realidad estamos pagando todas as consecuencias, o non ternos un médico designado. O Sergas non procedeu á cobertura desta vacante temporal, polo que tan só unha médico en activo ten que facerse cargo dos 2 cupos. A lista de espera dos pacientes para unha cita pode demorarse ata un mes. Ahora mismo só hai un médico que está atendendo todo. Entonces, se ven algunha urgencia, se está a tope, temos que ir esperar ao PAC a Ribeira ás 3 da tarde. Así que usted imagínese o que nos está pasando, que é moi grave o que está pasando. Incluso as listas de espera agora neste momento están de 3 a 4 semanas. E iso non podemos consentilo, non podemos, temos que luchar. Exixen á Consellería que escoite as súas demandas e proceda a cubrir esta baixa de longa duración para evitar que volva a cronificarse a falla de médicos nunha parroquia con moita poboación. Seguirán a mobilizarse ata volver contar cos 2 profesionais asignados.